Na recente xuntanza mantida entre o patrón maior de Ribeira e o presidente de Portos, este comprometeuse á construción dun pantalán de descarga na lonxa, a pesar de que a Administración Autonómica axilizará en todo o posible os trámites administrativos, a actuación demorarase aínda algúns meses, posto que é preciso a redacción dun novo proxecto para atender as demandas dos profesionais, que solicitan unha rampla elevada para mellorar as condicións de traballo. A semana pasada tivemos unha reunión en Puerto de Galicia, ali co presidente, máis co seu director tamén. Sí, xa nos comunicaron que sí que se van a facer os pantaláns de descarga ali onde está a lonja nova, porque, bueno, da forma que estábamos agora é inviable, é imposible descargar, non? Entón, bueno, comunicousenos que se podían facer inmediatamente, pero o que nós reclamamos son uns pantaláns un pouquiño máis altos do que está colocado ali, porque as embarcacións un pouco de marejada pois suben en riba do pantalán. Entón, bueno, se nos dixo que si había que esperar un mes ou 2 meses máis porque era outra licitación, outra pantalán diferente, entón que tíamos que esperar un pouquinho máis. Tamén se nos dixo que iban a meter 4 grúas para as descargas, para facilitarnos máis a descarga como temos. Dende que comezara a operar a nova lonxa a finais do pasado verán, a confraría viña reclamando que se dotara o porto desta estrutura, xa que os mariñeiros tiñan que desenvolver o seu traballo con grandes dificultades, supoñendo mesmo un risco para a súa seguridade. Pois levamos desde que abrimos, desde agosto deste ano pasado, que estamos, bueno, sofrendo as consecuencias que non hai maneira, non? Cando baixa a marea, en toda a seca é casi imposible tanto para mariscadores, para botar a ameixa, como para os barcos, que hai moitísimos que temos en Ribeira, para descargar o pulpo, para descargar a pesca de miños e vetas e todo eso. Nestes momentos estamos usando aquí as ramblas de dentro do muelle, vense que buscar o peixe, por exemplo, os do Congrio, que é moi difícil de facer unha descarga desas, se botan en carros ou en containers, e vense desde a lonja buscarlle o peixe aquí, non? Outros mesmos xa os levan eles nunha furgoneta ou dentro do recinto portuario. Estamos entrampando así pouco a pouco como podemos, pero a verdad que é moi difícil, non? Ademais da rampla de descarga, Portos comprometeuse tamén a construir un pantalán para as embarcacións de artes menores no interior da dársena, onde a falla de espazo obrigáballes a atracar en filas de ata 4 ou 5.